Ola, que tal? Chámome Juan Carlos Paz González, máis coñecido no centro noviés por Pancho. Son profesor de Xeografía e Historia do Departamento de Ciencias Sociais, polo tanto, e os estou aquí intentando darles un consello dun libro, este que vedes aquí, se titula Do que estou a falar cando falo de correr, é dun autor xaponés, Haruki Murakami, un escritor que primeiro nas súas vivencias tivo mesmo un pub sobre música de jazz, que era unha das súas pasións, pero sobre todo, a razón pola que me interesa este libro e o recomendo, é que fala da práctica deportiva. O recomendo basicamente por tres cuestións. A primeira, polos efectos saudables que conleva practicar o deporte. A segunda, porque digamos que fomenta as ideas de sacrificio e esforzo para lograr algo. E a terceira, pois porque supón seguir unha liña de superación, digamos, de barreiras. Este home, aparte de facer maratóns, pois mesmo chegou a facer ultras, carreras de 100 km. Unha maneira de que vexades que unha persoa normal, pois pode, se o plantexa, e con esforzo e sacrificio, como os decía, pois acadar metas que ao mellor pensábamos que non estaban a nosa altura ou a nosa man. E nada máis. Hasta logo.